Vale. Moción do PP para reclamar ao Goberno de España a transferencia ás entidades locais dos recursos derivados da participación e ingresos do Estado. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Penso que todos somos conscientes pois da débeda que ten o Goberno de España ca Comunidade Autónoma de Galicia e tamén pois con todas as entidades locais. Uns 700 millóns de euros aproximadamente a Xunta de Galicia e preto de 100 millóns de euros ao conxunto dos concellos de Galicia. Polo tanto, pois evidentemente pensamos que é importante que o Goberno de España pois que se poña ao día con esas débedas no que respecta pois ao noso concello, ao Concello de Betanzos, aproximadamente, según os cálculos, pois serán preto de medio millón de euros, que penso que sería pois moi interesante, non? Que poidéramos dispoñer deles pois para todas as cousas, todas as necesidades, non? Que ten este Concello. Non me gustaría reiterar todo o texto da moción. O que si é certo é que nos últimos días, pois escoitamos diferentes versións de non, despois sí, agora a metade, despois, todavía non sabemos moi ben que é o que vai a pasar, pero evidentemente así como a Xunta de Galicia xa lle trasladou pois en diferentes ocasións esta preocupación pois ao Grupo Municipal do Partido Popular pois lle gustaría trasladar a este pleno pois a necesidade de solicitar ao Goberno de España a que, pois que faga efectivas estas obligacións que ten cos concellos, especialmente co que nos atañe que o Concello de Betanzos. Polo tanto, pois xa para rematar, por todas estas razóns, pois o primeiro, como decía, solicitar ao Goberno de España que faga efectivas as obligacións económico-financeiras que ten contraídas coas entidades locais, en base a isto que efectúe a transferencia actualizada dos recursos derivados da participación e ingresos do Estado e do resto de recursos financeiros que corresponden á localidade de Betanzos e, por conseguinte, a todos os cidadáns que residen na mesma. Segundo, reclamar ao Goberno de España os recursos necesarios para apoiar o esforzo orzamentario que están facendo as entidades locais para atender o incremento de retribucións dos empleados públicos. E terceiro, solicitar a convocatoria urxente da Comisión Nacional de Administración Local para dar conta das razóns da situación creada e acordar solucións inmediatas. E, por último, dar traslado de todos estes acordos á Presidencia, Vicepresidencia do Goberno de España, aos portavoces dos grupos políticos do Congreso e ao Senado, así como ao Ministerio de Facenda. Nada máis e moitas gracias. Voceiro do BNG ten a palabra. Ben, gracias, señor alcaldesa. Galla foran solamente os 700 millóns que agora di o señor Feijóo que nos adevedan da participación dos recursos do Estado, que sería relativamente doada a cuestión. O tema, por desgraza para o noso país e para os servizos públicos das galegas e dos galegos e das betanceiras tamén, obviamente, vai, por desgraza, insisto, alén e deriva fundamentalmente do propio sistema de financiamento que ten o Estado autonómico e o sistema de financiamento, o marco de financiamento das entidades locais, non? Quer dizer, o problema é que hai que esperar a que o Estado che faga a transferencia sobre uns ingresos que solamente pode recadar o Estado, cando son ingresos derivados de servizos e de feitos impositivos que se producen no noso país, que afectan directamente a nosa capacidade productiva e a nosa calidade de vida, e agora me explico, e que, pois nos dan graciosamente ou non, unhas veces estiman a tanto alzado e nos sale a devolver porque nos pasaron máis do que supostamente correspondía, e outras veces, pois polo motivo que sé, os reteñen e pagamos os pratos rotos pois as galegas, que non temos culpa, desde logo, máis que de poñer os gobernos que se prestan e fan este tipo de cachondeo co financiamento de servizos básicos, non? Digo isto polo seguinte, cos datos da fiscalidade española na man, en Galiza non hai consumo de hidrocarburos. Os hidrocarburos se recadan a nivel de Estado e todo imputa onde ten a súa sede
a empresa de turno, Madrid. O consumo eléctrico, desde que non existe Fenosa como tal, tampouco se recada aquí, non hai consumo eléctrico. Imputa en Madrid. E así, co imposto que queiran mirar, o imposto especial do alcohol, o imposto, quitando céntimos sanitarios, impostos directos da Xunta, pois así estamos. Que pasa? Que contra esa grande, o 90% dos recursos que se recadan polo sector público no Estado español, o recada o Estado, ven directamente, ven a través da xencia tributaria, resulta que os servizos, un 70 e pico por cento dos servizos, con oscilacións, os emprestan as comunidades autónomas. Entón, para financiar eses servizos que emprestan as comunidades autónomas, hai que esperar a que o Estado teña a ben darnos os cartos que salen dos nosos petos, dos petos das galegas e dos galegos, para pagar os servizos públicos das galegas e dos galegos. E a ver se sale a conta xeito ou non. Cando estuvera o debate sobre as balanzas fiscais se puxera de evidencia por expertos, eu non os son nin pretendo, da Universidade de Santiago, que contra os 3.800 millóns de euros que ou pesetas, xa non me acordo, bueno, contra o que viña do Estado, había prácticamente outro tanto que se recadaba en Galiza de tributos que recadaba o Estado, que quedaba en Madrid. Isto é que a solidariedade e a participación nos ingresos do Estado ás galegas e os galegos salía pouco menos que de cada euro recadado, aquí quedaba 50 céntimos. Polo tanto, non é sostible, desde un punto de vista xa estritamente económico e tributario, manter servizos públicos que nós emprestamos, que empresta a Comunidade Autónoma, que empresta a Xunta de Galiza, ou o Concello de Betanzos, a conta de tributos que recada o Estado español e que transfire, según lle apeteza ou non, según lle leve idea ou non, ou según teña outras prioridades ou non, ou estemos ou non estemos en campaña e queramos adiar ou non determinadas situacións. Nós hai moito tempo, e xa o debatimos tamén neste Concello e en moitas outras instancias, que defendemos unha figura alternativa que é a do concerto, recadar unha axencia tributaria galega todos os tributos por todos os feitos impoñíveis e por todos os negocios que se realizan no territorio galego, e pagar, por suposto, ao Estado español o que corresponda polos servizos que o Estado nos empresta. Así garantimos que os servizos esenciais para as galegas e os galegos que empresta a Xunta, e poño por caso a sanidade, e poño por caso a asistencia, os servizos asistenciais, e poño por caso o ensino público, pois están garantida a súa viabilidade por estar o financiamento garantido. E os servizos que empresta o Estado, pagalos na súa xusta medida. Este modelo tamén serve para os servizos que emprestan as corporacións locais. Nós levamos insistindo, e cada vez que se abre o melón do debate do financiamento local no Estado español, pois nós insistimos nesa medida, que non sale do mesmo custo financiar servizos no Concello de Betanzos, 47 núcleos de población, que no Concello de Cacabelos, provincia de León, 7 núcleos de población. E que, polo tanto, esas especificidades do modelo de asentamento tradicional galego, que veñen de antes dos romanos nada menos, pois hai que telo presente no custo efectivo de emprestar servizos. E que, polo tanto, un concello galego, calquera, pois non pode ter a mesma financiación que un concello, non sei, da comunidade autónoma, pois poñamos por caso de Castela-A Mancha, porque a realidade non é comparável, aínda que os dous teñan 12.996 habitantes. E que iso, co sistema de financiamento que ten articulado o Estado español, non serve, e que un sistema no que sexa Galiza quen recada os tributos, pague o Estado a súa parte e garanta os servizos públicos de outro xeito, está garantido. Entón, o problema de fondo, para nós, estriba na orixe do problema, que é no que o PP non quere entrar, que é en este modelo de financiamento concreto. Mais, propomos unha emenda de sustitución aos puntos 1 e 2, se me permite, señora alcaldesa, reparto, non sei nin o que me poño que levo, que basicamente pondera o que o Estado deixou de investir estando comprometido nos últimos, nos últimos, creo que son 10 anos,
que di así, e ca leitura da emenda que propomos remato. Instar a Xunta de Galiza que demande ante o Goberno do Estado que desenvolva as actuacións precisas para levar a cabo as seguintes cuestións. Habilitar de maneira urxente os mecanismos legais correspondentes para transferir a Galiza a actualización das entregas a conta do exercicio 19 por importe de 330 millóns de euros. En segundo lugar, que habilite de maneira urxente os mecanismos legais correspondentes para transferir a Galiza a devolución do IBE do 2017 por importe de 200 millóns de euros, o pagamento de 188 millóns de euros que o Estado debeda en concepto de financiamento da Lei de Dependencia, a negociación dun plan de investimentos para compensar a Galiza polos máis de 1.000 millóns de euros que deixou de executar o Goberno do Estado no período da presidencia de Mariano Rajoy, de cara a garantir os compromisos vixentes pendentes, nomeadamente no tocante ás infraestructuras básicas, viarias e ferroviarias. En quinto lugar, os incentivos por cumprir todos os parámetros de estabilidade orzamentaria nos anos 17 e 18 por un importe global de 170 millóns de euros, a derogación da normativa sobre estabilidade financeira, así como da reforma constitucional de 2011 que a sustenta, que afoga a capacidade investidora e de mellora de servizos públicos das administracións galegas e dos concellos. E, en sétimo lugar, a inmediata negociación dun modelo de relación económica que corrixa o infrafinanciamento dos servizos públicos galegos, nomeadamente o da sanidade. Por o momento, nesta primeira intervención, mas nada, moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, o decía na anterior moción e o sigo mantendo, este grupo de goberno sempre vai a reclamar e loitar por todos os dereitos e polo benestar da veciñanza de Betanzos. Independentemente de quen goberne nas institucións, independentemente de quen goberne no Estado, na Xunta de Galicia ou na propia Diputación. Dende este grupo de goberno nin se goberna, nin se demanda outras administracións mirando a cor política, tan só temos en conta os nosos veciños e as nosas veciñas. Polo tanto, non nos doen prendas de mandarlle ao Goberno do Estado a que se fagan efectivas as obrigas económicas con o noso Concello, obviamente dentro do marco legal que dita a normativa en vixencia en cada momento. A modo anecdótico, comentaba na exposición de motivos a voceira popular que según os seus cálculos son 500.000 euros o que o Estado lle debería ao Concello de Betanzos. Ojalá fora esa cantidade e estamos abertos a recibila, como non pode ser de outra maneira. Os cálculos que nos indican da FEGAN son que son 123.000 euros. De todas formas, a cuantía, sendo importante, non é o importante. O importante é que todos os cartos que lle corresponden ao Concello de Betanzos, por conseguinte, a nosa veciñanza, que se nos ingrese en tempo en forma, reitero, dentro da legalidade vixente. Agora sí, o que non estamos de acordo, non comulgamos son coas formas que se recollen na exposición de motivos da moción que se presenta e que pasou na súa intervención por alto. Foi totalmente distinto o que falou do que poñen no papel. No papel se fala de indisciplina fiscal, de recursos espurios por parte do Goberno e todos son coñecedores de que con uns orzamentos prorrogados non é posible actualizar as entregas á conta. Nin tampouco é posible levar a cabo a liquidación definitiva da participación dos tributos do Estado. As liquidacións definitivas da participación dos tributos do Estado das entidades locais dependen dos presupostos xerais do Estado do ano no que se liquida. Así, a liquidación definitiva da participación correspondente ao ano 2017, que se debería de levar a cabo no 2019, non se pudo executar a non sair para diante o proxecto de orzamentos do ano 2019. Ese proxecto incluía, como todos os proxectos de orzamentos, os preceptos para calcular o índice de variación dos ingresos tributarios do Estado, o ITE, que se incluiu ca Lei Montoro, sen o cal é imposible efectuar a liquidación definitiva correspondente ao 2017. Polo tanto, a prórroga deses presupostos non permite calcular a liquidación definitiva do ano 2017, o que sí recollía era os preceptos que se referían á liquidación definitiva do 2016, que sí foi ingresada en agosto do ano 2018, concretamente, cobrando as entidades locais un 266 millóns de euros máis que no ano anterior. Polo tanto, nin indisciplina, nin falacias, é a legalidade vixente. Falan tamén na exposición de motivos sobre reales decretos leis, intentando confundir que un goberno en función si fixo decretos pero que non actualiza estas participacións en tributos de Estados. O goberno realizou
e aprobou decretos leis, pero non cando estaban funcións, sino antes das eleccións que se convocaron precisamente logo da non entrada en vigor dese proxecto de orzamentos. E sí, se aprobaron estos reales decretos leis que aquí se critican, que se din que romperon o techo de gasto. E sí, esos decretos leis, entre outros aspectos, permitiron levar a cabo melloras retributivas para os empregados públicos, a xubilación dos policías locais, as medidas de conciliación familiar, como foi o permiso de paternidade e corresponsabilidade no cuidado do lactante, a ampliación do destino do superávit para investimentos financieramente sustables, ou a aprobación de posibilidade de establecer unha recarga no IBI das vivendas desocupadas e a bonificación de inmobles destinados a alugueiros de renta limitada. Tamén se fala na moción sobre subvencións dirixidas ao transporte colectivo urbano e se di que o importe permanezou inalterable, obviamente. As subvencións en concurrencia competitiva si se poden prorrogar, pero se prorrogan ca mesma contiva. Entón, non se pode inalterar en tanto en cuanto non se aproben uns novos orzamentos. En resumen, non coincidimos cas formas da exposición de motivos, sí que a súa intervención, pero non ca exposición de motivos da moción tipo que aquí presentaron, pero incidindo en que estamos para defender os intereses dos nosos veciños, das nosas veciñas, non vamos a impedir que se aprobe esta moción e a vamos a apoiar. Nada máis que incluir, independentemente de si se acepta a emenda ou non do Bloque Nacionalista Galego. Voceira do Partido Popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Entendemos, señor del Río, que todos estos acordos que nos traslada, pois xa os trasladou pois a Xunta de Galicia ao Goberno de España, polo tanto, o 80% deles aproximadamente xa están trasladados, polo tanto non imos a volver a instar a Xunta de Galiza a que volva a facelo mesmo. E evidentemente, bueno, pois a exposición de motivos é moito máis longa, eu intentei resumir o máximo posible, pero penso que os acordos, pois son positivos evidentemente para todo o Concello de Betanzos e polo tanto pois agradecemos o seu apoio. Nada máis e moitas gracias. Perdón, entendo que non acepta a emenda do Bloque Nacionalista Galego. Ben, voceiro nacionalista ten a palabra. Ben, obviamente, non son nadie para falar que a Xunta de Galiza nin co Goberno do Estado, como vostede ben sabe, e efectivamente estas cuestións as ten trasladado o Bloque Nacionalista Galego, onde ten capacidade de trasladalas. Outra cousa é que efectivamente vostedes pretendan situar o problema e sobre todo as consecuencias deste modelo de financiamento autonómico inxusto, deficitario e que nos aboca a estar cada 2x3 en este tipo de tesituras en unha pelea preelectoral co goberno español. Quer dizer, é moi fácil, moi fácil. Se a Xunta considera que o goberno do Estado non lle está pagando a Galiza o que lle corresponde polo seu esforzo fiscal nos tributos que o Estado recada, o presidente da Xunta ten tan fácil como presentar un recurso xudicial contra o goberno español, que preside en funciones o señor Pedro Sánchez, e reclamar en sede xudicial estes cartos que nos corresponden, non porque Pedro Sánchez non los queira dar ou non, senón porque é parte do financiamento dos nosos servizos esenciais. Todo o demais, e até onde eu sei, o presidente da Xunta a esta hora non fixo tal, é fuego de artificio electoral, para manter un raca-raca a costa do financiamento dos nosos servizos, porque, bueno, pues en 15 días vamos pasar polas urnas por enésima vez este ano. Entón, se quixeran solventar o problema, se realmente lles preocupara o problema, se realmente a Xunta, e todos esos di que ahora Feijóo, el gran cumplidor, el gran gestor, el gran adail, líder del déficit público e demás, ahora di que se vai fumar en pipa a regla de gasto. Os servicios de los gallegos están por primero. Tal. Se realmente a Feijóo lle preocupara iso, en vez de decir semellante ocorrencia, presentaba en sede judicial o recurso que ten que presentar e que solo él, en calidad de presidente da Xunta que é, solo él pode presentar. Todo o resto é facer ver que facemos para que parezca que facemos algo. A medida, a solución era esa. Non o fixo. Uns por reter
e outros por non pedir como hai que pedir. Vostedes moitas veces ten votado en cara que a maneira de pedir as cousas á Xunta non é mandar unha nota de prensa, verdade? Pois outros si digo. A maneira de que ten a Xunta de Galiza de garantir o financiamento dos servizos na parte que corresponde da participación dos ingresos do Estado é presentar o recurso judicial. Feijóo fixo? Non. Pois non é a maneira de facer declaracións nos xornais. Yo incumplo lo que haga falta. Andreita, yo por... en fin. Despois, es que no tenemos presupuestos del Estado y no se puede transferir. Eu creo que xa citei un lote de veces nesta casa a miña avó cando decía que de a Dios a quen botar a culpa. Si a Constitución española, sacrosanta y revelada por la divinidad en el Sinaí, se puido modificar... Isto é un sarcasmo, obviamente. É unha ironía. Se puido modificar en 3 noites de verán sin sequera someter ao referendo. Todo o demais que depende dela se pode cambiar si se quere. Ou non se quixo, ou non se buscou a maneira. Por qué? Pois que non o buscou ou que non o mañou, saberá, e se ten a ben nos explicará. Pero se se puido cambiar a Constitución con nocturnidade e levosía, todo o demais é perfectamente modificable. Entón, se non se cambia, é porque non se quere, porque é funcional este sistema en definitiva para ter este tipo de historias. Porque no que nos peleamos con si son 700 ou 233, non vamos ao fondo do asunto, que é que, por desgraza, neste Estado que din que é máis descentralizado da Europa Occidental, non temos garantidos o financiamento para os servizos que empresta a Xunta. E entón estamos condenados a demandar, a prácticamente mendigar que nos dean os cartos que nos corresponden, que xa ten traca a cousa, a mendigar que nos dean os cartos que nos corresponden para termos unha sanidade de calidade. Bueno, pois se vostedes o dan por bo, nós non. E dito isto, pois se non admiten pedirlle ao Estado máis que os cartos que din que nos debe o actual goberno e non reclamar todo o que deixou sin aportar a Comunidade Autónoma Galega, remato, señora alcaldesa, o goberno do PP, pois nós non podemos pasar da abstención nesta moción. E máis nada. Voceiro do Grupo de Goberno. Sí, moi brevemente. En 3 noites de verán, para cambiar a Constitución non había un goberno en funcións. Polo tanto, a lei di que os orzamentos prorrogados non permiten a entrega en conta das liquidacións definitivas. Habería que cambiálo mediante un decreto lei, pero un goberno en funcións non pode aprobar ese decreto lei. Polo tanto, non hai nada máis que engadir, nin son disculpas de mal pagador. É a legislación vixente e non hai outra. Nos podemos poñer e pegar cabezazos contra a parede, que o único que imos a conseguir é que se abra a cabeza e sangremos. Nada máis. Pois debatido o tema, señor secretario, que se someta a votación. Bueno, votos a favor? Votos en contra? Abstencións? A moción queda aprobada cos votos a favor do Partido Popular, do Partido Socialista e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte.